Un ano máis, Boiro volverá a ser o único concello de Arousa Norte con bandeiras azuis. O municipio lucirá un total de 7 distintivos, un máis que o verán pasado, posto que Mañóns volve á lista tras as melloras acometidas polo Executivo nos últimos anos para mellorar a calidade das augas. O que leva facendo o Concello de Boiro, que é na estructura interna do que é dos cascos de Cabo de Cruz, de Escarabote, Boiro, algunhas aldeas e algunhas parroquias, pois o que é a estrutura interna, que é o separativo de pluviais e de fecais. Pois gracias a eso, que parece que non ten que ver, porque o primeiro condicionante que pon bandeira azul é que a calidade das aguas sea excelente. ¿No? En este sentido, pues, as analíticas todas de sanidade dan que a calidade de agua é excelente, bandeira azul o comproba e o corrobora, salvo evidentemente momentos puntuales que hai en todos os sitios do mundo cando hai excesivas choivas e hai desbordes, pues, esa é a cualificación das playas da agua, das playas de Boiro, de excelente. Nós queremos a bandeira azul, temos 7 playas con bandeira azul, vamos a ter tamén un sendeiro azul e tamén o que é un centro azul en sí, o que é con respecto ao Concello como estrutura administrativa vai ter 9 bandeiras azuis, tamén teremos tamén a bandeira azul do náutico de Cabo de Cruz. Xunto a Mañóns, os areais de Barraña, Carragueiros, a Retorta, a Ladeira do Chazo, Saltiño e Piñeirón completan o extenso listado que sitúa Boiro á cabeza da provincia, xunto co Concello de Arteixo e como terceiro do ranking autonómico. Unha bandeira máis azul de playas que o ano pasado, e se sitúa, pois, á cabeza da provincia da Coruña en número de playas distinguidas, e comparte o terceiro puesto, pois, solo superado por Sanxenxo e Vigo. Para nós é un día, pois, de alegría, de satisfacción, que amosa, en primeiro lugar, que queremos a bandeira azul como distintivo que nos dá prestixio, califica a Boiro como un concello de excelencia en canto a praias, en segundo lugar, porque detrás de todo isto hai un gran traballo. A estas bandeiras súmanse as 3 Qs de calidade nas praias de Mañóns, a Retorta e Carragueiros. Pola súa banda, a ría de Muros Noia tan só contará cunha bandeira azul, a da praia Muradá de San Francisco, que renova distintivo.